Belén camiña e unha nena ocupada fermos en canto a ela San Xosé acompaña. Chegaron a Belén e pediron pousada, responderon de adentro con voz alborotada. Quen chama a miña porta, quen a porta me chama, somos Xosé e María que pedimos pousada. Se traen cartos que entren e se non que se vayan, cartos non traerei máis que un real de prata. Son poucos cartos, pídano noutra parte. San Xosé se apenaba, María o consolaba. Non te apenes, Xosé, non te apenes por nada, que máis cartos ti queres que isto que me acompaña. O neno ten moito sono, pero non durme que non. Non deixa que a súa naiciña o poña no berce que non. Pois cando se durme nos brazos, desperta no berce despois. E iso sí que non. Quere dormir soño, dice que non, que non, que non.
non dormire che non Anaio agarima no colo Mortigno xa está que se cai Pero din que non Un ollo vai lo pechando E l'altro si cadra xa lo pecho Que non quer dormirse que non quer dormirse que non O neno quedou